Con moita festa despediu Vilanova o entroido deste 2019. Fixo, como sempre, coa queima do momo. A súa identidade é un dos segredos mellor gardados da comarca e onte puidemos verlle a cara. O escollido foi o aínda presidente do goberno, Pedro Sánchez, ao lombo do seu avión Falcon, acompañado de persoeiros da política actual e do dictador Francisco Franco. Co actor Luis Zaera como mestre de cerimonias, o desfile percorreu toda a vila e que Vilanova arriscou e acertou cando decidiu manter o evento a pesares da ameaza de chuvia. Impresionado, eu nada, levo toda a vida na Illa de Arousa, a única relación con Vilanova era coller a motora e nunca vin o momo, é a primeira vez e encantado. Non sei se foi Santa Clara ou quen foi, pero a verdade é que é perfecto e veuse toda a comarca porque suspenderon os outros, nós fomos máis arriesgados e toda a comarca, eu creo que parte da provincia está aquí, miles de personas e bueno, eu creo que batimos o récord, hai que miralo despois, pero creo que a vez que máis xente hubo e o espectáculo impresionante. De feito, as cifras deste entroido 2019 son de récord para Vilanova, tanto de comparsas participantes como de público asistente. Unha cita multitudinaria marcada pola festa, o bo ambiente e a imaginación. Un ano máis e con un éxito extraordinario, batendo récords, máis de 2.000 persoas, máis de 50 comparsas inscritas, máis as que chegaron por fora, totalmente desbordados con un éxito extraordinario. Pois de maravilla, como todos os anos. Sempre vimos a Vilanova porque a verdad hai un ambiente maravilloso e nos disfrutamos moito co carnaval. É importante do carnaval transmitir alegría e pasalo ben nós, Despois de despedir entre as lapas o momo deste ano, a festa estendeuse ata ben entrada a noite, confirmando o Concello de Vilanova como un dos reis do entroido do Salnés.